Hola, buenas tardes. Bueno, 3 puntos de oro. Puntos muy necesarios que creo que nos va a ir muy bien para la confianza de todos, los jugadores. Creo que estuvieron extraordinariamente bien, con un control emocional muy alto, muy centrados en todo el momento, en todo lo que teníamos que hacer no partido. E, bueno, a veces haces premios, outras non, pero, bueno, sempre podemos buscar. Todo o que lle faltaba ao equipo nestas últimas xornadas hoxe foi efectivo. Bueno, a ver, a liga é moi larga e estas cousas pasan. No, eu creo que hoxe o equipo entrou moi ben ao campo na primeira parte e creo que a tivemos, bueno, creo que foi nosa a primeira parte e que tivemos situacións e logo, bueno, fomos gestionando, tivemos un momento aí na segunda parte onde eles puderon haber feito 2-1 e eso sempre se pode complicar. Tivemos a suerte de cara nesas que, bueno, non foron moitas, pero si alguna non entrou e a partir de aí creo que volvemos a encontrarnos de forma diferente na primeira parte, nos organizamos ben, nos juntamos ben e, bueno, un pouco eles buscaban lanzar a espalda da última liña, a veces con un intercambio de extremo dentro, lateral alto, controlamos máis ou menos ben eso, falamos de que tamén tiñamos que coller 2-3 situacións boas de contra, si éramos capaces tamén a quitarlles o balón na segunda, eles iban a vir a presionar e poñer a cara e buscar a espalda, con esos douse menos, douse máis fase defensiva e, bueno, podemos a de para par, un alantón, bueno, conseguimos os 3 puntos que eran moi importantes para nós ante un moi bo equipo e nada, competir os dous hasta o final, a ver que pasa. E todo eso tamén o seu traballo que fixo Alex Cobo, que dende logo foi determinante. Sí, bueno, Alex leva un traballo determinante durante toda a temporada, simplemente o seu saber estar, a súa ubicación, a súa experiencia en todo este tipo de partidos e de liga nos dá moita seguridade, a todos os compañeiros, os que estamos fora e a verdade é que é un luxo ter Por outro lado, Antón Guisande, que xa puido haber marcado o primeiro, mira, marcou 2 dos mellores do partido. Sí, Antón ten unha cualidade innata que fai o xogador peligroso que é a súa velocidade, é atacar os espacios e cando ataca os espacios con velocidade e de forma sin complicarse moito, por así decirlo, saca rendimento. Defensa adiantada, a ver que non pilla. Sí, defensa adiantada e non tan adiantada, a cuestión é se te desmarcas ben, con que haya 10 metros, 15 metros, canto máis espacios hai para ir mellor, pero, bueno, ten que mellorar un poquinho menos ou con menos espacios tamén desmarcarse. Todo o que vai ao espacio é moi curioso. Vimos o equipo míster con outra cara, tardou. Bueno, non o sei. As victorias son boas, claro. Claro, a ver, a mí gustaría ver o equipo sempre na súa mellor versión e crecer, pero é moi difícil. Repito, vimos de un equipo completamente novo desde o principio, con unha exigencia moi alta, tuvemos momentos de dificultad, temos momentos de dificultad, estamos na lucha, ou se non fixamos nada, simplemente manternos aí na pelea, e iso que quero, que o equipo pelea hasta o final e ojalá podamos dar unha gran alegría a toda a función do Compos, conseguindo o ascenso, pero paso a paso, quedan 4 partidos moi difíciles, hai moita liga e agora centrarnos no siguiente. Grazas, míster, noraboa.